Moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, e Antón Lopo, que é o director do festival que hoxe presentamos, Alguén que respira. Estamos xa na quinta edición deste magnífico festival de poesía que arrancou onte pola noite con unha xornada fantástica de Alejandro Palomas que axudou ali a que todos os que participamos a emocionarnos e a esperanzarnos tamén a pesar de todo, pois a través da súa poesía. Como decía, presentamos esta quinta edición do Festival Alguén que respira, o quinto festival de poesía para o corpo principal que volve coa entrada da primavera, como antes era natural. Pasamos 2 anos moi comprometidos, que deu comenzo onte, que vai a durar ata o día 21 de marzo, ata o próximo luns, cun gran e interesante programa poético, un recital histórico, explosivo, internacional, que comezou, como dixen antes, no Teatro Principal, cun limiar, un interesantísimo recital de Alejandro Palomas, e que seguiremos, creo que o día 18, non? Que será a seguinte actividade. Poesía feminista, poesía comprometida, poesía contra a violencia, contra a guerra, poesía contra a intransigencia ou poesía como a máis sublime expresión de sentimentos e emocións na voz das súas propias autoras e autores. Como dixen antes, o próximo espectáculo será o día 18, tamén no Teatro Principal, co espectáculo Poesía para Corpo Principal, e a partir de aí e ata o día 21 pois continuará Alguén que respira con seccións como Ambigú no Teatro Principal, na que ás 12 do mediodía pois compartiremos café con grandes poetas, o 19 e o 20 de marzo polas tardes Corpos de disidencia e poesía da nota. O día principal, como sempre, é o día que entra a primavera, e onde Antón Reixa leerá o manifesto do Día Mundial da Poesía ás 6 da tarde. Ás 6:15 atravesei a cerca para continuar ás 8:30 con Corpos en disidencia, ás 9:30 con Corpos sen etiquetas. Bueno, como sempre, para asistir ao festival Alguén que respira podense retirar as entradas na nosa web compostelacultura.gal ou no despacho de billetes da zona C, que, como sabedes, pois está na Praza de Cervantes, e tamén se pode retirar pois no despacho de billetes do Principal dende unha hora antes do comenzo de cada recital. Todas as entradas son de balde ata que se agoten os aforos, que o vallá sexa así. Bueno, o papel que xoga a Secretaría Xeral de Política Lingüística é moi importante. Sabedes que partillamos moitísimos proxectos compartidos, Valentín máis nos, máis a Xunta de Galicia e a Acción Cultural do Concello, neste caso pois para apoiar a poesía en todas as súas expresións. Polo tanto, agradecerlle sempre a súa complicidade, a súa xenerosidade pois ao noso secretario de Política Lingüística. E antes de dar paso a Valentín, pois eu quero agradecerlle e felicitar a todo o seu equipo que está detrás de Antón por esta aposta que, pois, xunto tamén ca programación cultural que estamos desenvolvendo dende a Acción Cultural do Concello, pois está, e non é por alardear, pero creo que nos consolida Compostela como a capital galega da cultura. Dá moitísimo gozo pois poder asistir a toda a programación que estamos tendo tanto de artes escénicas como musicais, e atoparse co teatro cheo de xente, con aforos xa completos, como foi pois este
esta fin de semana con Talía Teatro, a semana anterior cos contrastos, o sea, estamos enchendo as salas do Auditorio de Galicia e do teatro, e iso pois quere decir algo, quere decir que a xente pois quere volver a consumir intensamente a cultura e que coincide pois con esta programación que estamos elaborando con tanta dedicación por parte do noso Servicio de Acción Cultural e do Auditorio de Galicia fundamentalmente. E nada máis, paso ya a palabra aquí. Pois, moitas grazas a Mercedes e a Antón. Por parte da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Educación, pois o que facemos é dar un apoio e a colaboración para que un programa tan rico e tan denso como este, ano a ano vaya celebrándose, non? Xa son 5 as convocatorias, e o que si constatamos é a cada vez maior popularidade ou difusión social que ten un certame como este, que no que se nos fala de poesía, de outra forma de ver e de contemplar e de buscar unha utilidade social á poesía, e o posicionamento da poesía galega e feita en galego, digamos, coas vanguardas e con autores e autoras de todo o Estado español e mesmo do estranxeiro que a veces nos acompañan, e que deste xeito que marcamos é pois a tremenda fortaleza que ten o noso sistema literario, o momento tan rico que estamos en canto a creación e a aparición de novos nomes, de novas creadoras fundamentalmente tamén, e sempre me gusta poñer énfase neste detalle, é que o que facemos colaborando co Concello de Santiago, que é o Concello da nosa rede de dinamización lingüística, e co que levamos a cabo, como xa dixo Mercedes, múltiples iniciativas que eu creo que enriquecen notablemente non só os contidos culturais da capital de Galicia, senón de Galicia inteira, dende aquí, porque Santiago é unha capitalidade cultural, e coa dirección de Antón Lopo, que é unha das persoas que máis ten traballado e segue traballando neste ámbito de poñer a poesía a ocupar un espazo que debe ter na nosa sociedade. A poesía vai moito máis alá que ler ou escribir poemas que contidos no libro, senón que ten unha tremenda capacidade, Antón neste caso, pois para poñelos nun escenario, para facernos reflexionar, para facernos falar, para facernos pensar, e para que, como digo, este xénero literario tan importante ocupe un espazo tamén importante dentro da nosa sociedade, entendida esta no sentido máis amplo da palabra. E, polo tanto, nada máis que agradecer ao Concello a oportunidade que nos dá de poder colaborar nesta iniciativa, e a Antón, un ano máis, pois o tremendo traballo que detrás desta programación hai, porque, como podes ver, ten unha complexidade tanto dentro do punto de vista intelectual como dentro do punto de vista organizativo, e hai que dicir que todo isto é mérito de quen se ocupa de todo, desde as publicacións que se poñen a disposición do público ata o último, desde o principio do festival hasta o último minuto, e, por lo tanto, é un pouco o gran mestre que fai que o festival de poesía para o corpo principal, como aparece neste libro, pois sexa todo un éxito, e vai a ser todo un éxito, evidentemente, nada máis. Bos días. Primeiro, agradecer a todas as persoas que estiveron onte nese programa de unha experiencia nova que practicamos onte de facer unha previa da programación do festival, e desde logo agradecerlle tanto ao Concello de Santiago a través de Mercedes Rosón como a Secretaría Xeral de Política Lingüística a través de Valentín García, o apoio que fan a este proxecto que naceu desde a primeira edición e levamos 5 como unha especie, unha proposta para colocar no centro da actividade cultural a poesía, que habitualmente vai ocupando unha periferia e que é un elemento central no noso sistema literario e no noso sistema cultural.
Sabemos que a poesía está considerada unha manifestación de minorías e o que nos pretendemos é que sexa unha minoría moi maioritaria. De feito, os recitais están tendo unha moi boa acollida desde a primeira edición, con cheos incluso encher un teatro con un programa poético non é fácil e gracias ao esforzo de todos conseguímolo. Eu dirixo un festival e dirixo un equipo e non se poden esquecer as persoas que o fan posible, desde Cecilia Carballido na produción a Baltasar Patiño na iluminación, que é un dos elementos escénicos máis importantes que hai característicos do festival, Manolo Martínez no deseño dos logos, no deseño de toda a imaxe gráfica do festival, Iris Cochón e Anxos Sumai na revisión lingüística, na coordinación literaria, e Alexandre Fernández Peón no apartado de comunicación e redes sociais. Entre todos, que axuda do equipo do teatro principal, de Suso, de Moisés, os técnicos de Simón, de Zaila, que é a encargada de que funcionen as entradas, con todos Siles e con o equipo técnico de RTA, logramos que cada ano a edición do festival se convirta nun acontecemento. E este ano imos esforzarnos aínda máis con un programa realmente usado. Nos anos previos, nas edicións previas, estivemos ensaiando fórmulas como eran os cafés, que as deixamos de usar polas limitacións da COVID. Levamos 2 anos verdadeiramente castigados todos, a cultura e a sociedade en xeral, pola pandemia, e as 2 últimas edicións foron moi difíciles, especialmente o último do ano pasado, que tivemos que suspender polo positivo en COVID de un dos convidados, que era Rodrigo Cuevas, que era o elemento central do programa. Ensayamos tamén o ano pasado recitais monográficos baseados nun elemento vertebrador, como era o de as 10 mulleres da historia da literatura galega, que se converteu probablemente nun dos recitais máis celebrados das 5 edicións do festival. Xuntando esa experiencia que fomos arrecadando, decidimos neste momento, porque aínda non estábamos demersidos nesta atmosfera, senón sería tamén para reflexionar nesta atmosfera de nova guerra fría na que nos vemos mesturados especialmente os europeos, que sempre vimos a guerra desde lonxe, ou polo menos, aínda que tivemos nos anos 90 con Yugoslavia todo ese conflicto, viámola non desde potencias, sino desde guerras locais. Agora nos vemos involucrados con unha ameaza seria que nos ten preocupados a todos, por si acaso non nos chegaba a do COVID. Antes de que vernos nesta situación, o que propoñemos é acercarnos á periferia a través das disidencias dos corpos, os corpos grosos, os corpos vinculados a LGTBI, os corpos que de algunha forma disinten do heteropatriarcado, corpos que formulan a transexualidade, o xénero fluido, corpos que se miran desde outro lugar, desde outra perspectiva, e que nos legan na poesía, pero tamén na reflexión. Alberto Mira, Elisabeth Duval, Brigitte Vasallo, está Luis Antonio de Villena, que é como recuperar unha figura histórica da poesía dos 80 en España, e, sen dúbida, unha das primeiras voces que, a través do seu decadentismo ornamental e barroco, fascinante por momentos, foi o primeiro en reivindicar ese elemento central do oculto da poesía, e que tamén o foi do 27, que ata il non tivo nome en directo, que é o que se denominou a poesía gay. Canda iles, voces potentísimas da literatura galega, que esculcaron tamén corpos de disidencia, como Teresa Moure, corpos en disidencia, como tamén os traballou Paula Luís, sin dúbida unha das escritas máis fascinantes que se teñen orixinado en Galicia a través de formulacións estéticas e de contidos desa poesía fluida, onde nos pon na reflexión de comprobar ata que punto estamos en posturas dogmáticas agora de aceptar o noso xénero, o noso sexo, pero sobre todo a nosa forma de amar. Está Carlos Callón, que ten unha das trayectorias máis envexables dentro da poesía LGTBI que hai en Galicia. Antón Fortes, autor dun poema fundamental, Figuras masculinas de medio corpo,
Está Andrea Nunes, que non só xungue os corpos, as disidencias dos corpos grosos, sino que xungue tamén o CIS. Está canda eles outras persoas que traballan desde outras latitudes, como Claudio Pato na performance, como Marga Tojo, ou como Miguel Anxo Fernán Bello, recuperando unha figura tamén da poesía dos 80, porque algo que temos claro no festival é que somos un festival interxeracional, e sempre se fai unha aposta pola xente moi nova e pola xente que xa non é tan nova, por todas as palabras que xurden desde unha perspectiva de reenfoque identitario, sexa un enfoque político, sempre político, pero sexa desde un punto de vista de reivindicación política ou desde un punto de vista de reivindicación individual. Temos, ademais, este ano que vimos arrastrando da programación do ano pasado, eu creo que ademais lle dá máis respiración a este ambicioso programa. Son 5 días de programación, o que nunca tiveramos, que é a Poesía da Nota, onde teremos a oportunidade de ver a proposta de Proxecto Mourente, un creador galego que musicou poesías de diferentes poetas galegas e galegos actuais, contemporáneos, Rodrigo Cuevas, que volverá en principios, esperemos que non dea positivo de novo, que estará con nos o domingo na Poesía da Nota e que, sen dúbida, o collen nun momento capital na súa trayectoria, como o consagrou a crítica francesa recentemente na súa actuación en París. Xuntos aspiramos a facer o millor festival de poesía que hai no mundo, e se non é o mellor festival de poesía que hai no mundo, desde logo nós creo que o viviremos como tal. E así, tamén decir que dende Igualdade está tamén no programa de Artellas do Feminismo Elizabeth Duval, está tamén Andrea Nunes. Contamos con dúas mulleres que poden decir moito dende moitas perspectivas, e polo tanto, eu repito o que dixen antes, parabenizar a Antón como responsable deste proxecto tan fermoso e que nos emociona tanto, porque a verdade é que o encontro, como decía tamén antes, de onte, de comenzo deste festival foi absolutamente emocionante, e creo que todas e todos os que estivemos ali compartindo esa hora e media con Alejandro Palomas nos obrigou a volver a casa de outra maneira. Sí. Entón, a poesía como ferramenta para moitas cousas, e sobre todo para sanar, porque o exemplo de Alejandro e de como a literatura en xeral, pero a poesía en particular, a utilizou para tamén sanarse das súas feridas. Fora moi afortunado despois de ser un neno morto a partir dos 8 anos, que se recuperara con cadeiras de rodas sucesivamente máis sólidas, gracias e podía desenvolver a súa obra literaria. O propio lema do festival, o alguén que respira, a respiración é o principio da sanación, tamén o principio da vida, o que nos trae a vida e o que nos leva a abandonala, e nese espírito está tamén o programa do festival. Algúnha cuestión máis? Pois entón, nada, que por favor nos axudedes a difundir, porque estou completamente segura de que calquera persoa que se achegue a calquera das actividades que están previstas no festival vai a disfrutar moito e a gozar moito do que ali pase no teatro principal, como sempre. Grazas.